nesta segunda parte deste improvisado charlando de audiovisual aquí no Culturgal temos a Pedro Figueroa, que a verdad, eu xa tiña ganas de telo aquí nunha mesiña comigo. Que tal, Pedro? Moi ben, aquí contigo, feliz. Carai, así de inicio xa. Sí. Pedro, É que a túa xente. vale, eso sí, porque somos uns cuantos aquí, Pedro, xa non sei como presentarte, porque falan como un pouco como con Iria, non? Preséntoche como mestre, exmestre, mestre xubilado, emprendedor tamén a túa maneira, na directiva do Pontap, como che presento? No marco desta entrevista que vas falar de audiovisuais, eu me declaro normalmente viudo de alumnos. Ah, bueno, non é mala. Porque outra cousa non, pero saludar xa che vin saludar a unha cuanta Claro, xente, non? unha felicidade ver pasar aquí exalumnos que teñen iniciativas ou veñen aquí a ver como está o mundo da cultura. Bueno, Pedro, tamén hai que presentarte como un profesor da universidade, ademais sabemos que bastante querido por estes exalumnos, pero sobre todo xubilado, non xubilado, hai un pouco de meme con eso, non? A ver, xubilado porque na universidade non te deixan estar máis de ao cumprir os 70 anos te jubilan. Entonces non tes que salir dese medio, por eso me declaro viudo de alumnos, porque foi unha sorte ter un traballo que era o que me gustaba e estar sempre con xente de 19, 20, 21 anos. Eso é unha felicidade, estar sempre na innovación permanente. Bueno, ti ao final tamén na asignatura que dabas, que estaba sempre vinculada á empresa, digamos que xa o mundo do Pontap e da asociación de empresas tamén é un pouco como unha especie de apéndice do que ti fixeche, non? Sí, porque eu era profesor da asignatura de empresa e de innovación cando en algún momento a hubo, e no marco desas actividades do grupo de investigación que dirixía de transferencia, pois saliu o Pontap Store. Pontap Store saliu da facultade de publicidade, bueno, ahora de comunicación se chama, donde hai publicidade, donde hai audiovisuais. Aí estuve dende o momento da creación de empresa da facultade, dando esas asignaturas que a mí me parece, digamos, moi necesarias. Bueno, antes de entrar un pouco no tema da facultade e tamén por nomear do Pontap destes 13 anos de Pontap, estamos contentos, estamos satisfeitos, cales son un pouco ao final os obxectivos ou se os hai, que sei que tes posta a vista dentro de 2 anos tamén, pero estamos contentos co feito ata o momento? Bueno, eu personalmente e o equipo que está comigo, porque é un problema de equipo, non de unha persona, pois eu creo que poden estar moi satisfeitos do logrado. Somos agora na asociación que se creou a raíz de con todos os participantes do Pontap en estos 12 edicións que tuvemos. Ahora vamos a empezar a edición 13 e a verdade é que todo é un éxito. Os patrocinadores están encantados, siguen confiando no equipo que lidera este evento e a propia asociación pois va collendo ritmo e de feito estamos aquí con un stand doble en donde acollemos as empresas que son asociadas do sector cultural. Pois aquí hai de todo, ilustradores, xente de audiovisual como podes ser a túa empresa, houve empresas de arqueoloxía, de música, pois de todo, de todos os subsectores que se pode mencionar na cultura, que non é só, digamos, o libro ou a editorial. Entón estamos moderadamente satisfeitos. Non, estamos moi satisfeitos. Moi satisfeitos, pois eso é bo. Pedro, imos entrar un pouquiño aí no tema da universidade tamén, porque antes falábamos con Iria no primeiro bloque destas conversas,
que ás veces hai un pouco de desconexión entre o que son a formación e a empresa, non? Ás veces botamos un pouquiño en falta, pois tanto no alumnado que estea como un pouquiño máis disposto ás veces, e como na propia ensinanza ou nos profes que ás veces pois descoñecen moito a empresa. Ti cal é a túa opinión sobre isto? Así, xa entrando no barro. Entrando no barro, pois sendo moderado, ou intentando ser moderado e equitativo, creo que é como o peixe que se morde a cola, non? É moi difícil, digamos, implicar o alumnado, e despois a propia estrutura universitaria non favorece para nada o contacto do mundo universitario co mundo empresarial. Foi unha teima que tuve dende os meus inicios na universidade, de colaborar, de firmar convenios coas organizacións empresariais. De feito, toda a miña traballo, vamos a dicir, de investigación non foi pouco de investigación, é todo de transferencia, pero eso non se valora na universidade. Se valora a investigación e, polo tanto, o traballo individual. E se queren facer cousas hai que facelo en colectivo, hai que cooperar, non? E na universidade, digamos, toda a estrategia de recursos humanos vai a que os méritos os consigues facendo certo tipo de investigación, publicando en certas publicacións e traballo individual, colo cal, pois é difícil. Despois hai a variante dos programas. A implicación nos programas dos grados, que ahora se chaman grados, das empresas, a representación é mínima e, polo tanto, non se recollen as demandas das empresas. Ou se van incorporando moi lentamente. E despois que hai este tipo de sinanzas, todo o mundo se empeña en metelos na estrutura universitaria porque parece que lles dá máis caché. A estrutura clásica universitaria, que é moi académica, non se presta a acoller estudios que son moi profesionalizados ou que teñen moita dependencia da evolución tecnolóxica e que exixen rapidez nos cambios e, polo tanto, nas enseñanzas. E como para cambiar calquer cosa en unha titulación, pois que a tecnoloxía cambia de ano en ano, ou cada medio ano, ou cada 2 meses, se ti tes esperar a incorporar unha nova tecnoloxía, pois 3 ou 4 anos, xa pasou. E ese é o problema. Abresme moitos temas, pero vou ir a dous. Ti crees que ao mellor tamén falta un pouco esa, non sei se existe, pero esa figura un pouco como nos centros normales de antes de universidade e o CEFORE, ou de formación a profesores, de que se, de alguna maneira, o profesor de universidade tamén poida ser formado por profesionais. Quero dicir que ás veces dá a impresión de que por que non meter a un profesional que teña unha técnica avanzada en X que poida ir a dar clases aos profesores tamén sen que dependa deles ter este tipo de formación, non? A ver, hai dous aspectos dese problema. Un é a captación de profesorado. Hoxe en día hai dous tipos de profesorado. Os que son funcionarios ou queren ser funcionarios, e para iso tes que facer unha carreira ligada á investigación pura e dura e individual, fundamentalmente. Non existe o que existía cando eu empecé na universidade, do profesor, por exemplo, en empresariais, que prácticamente todos traballábamos na empresa e éramos profesores. Na Escola de Empresariales, cando eu entrei en Vigo, os catedráticos todos eran directivos de empresa. Eso hoxe é prácticamente imposible. Ou faz carreira universitaria de profesor ou que te impide ter unha actividade fora. Primeiro porque
digamos, na norma te proíbe precisamente facer eso. Como que require tempo tamén. Despois están os profesores asociados, que é unha pequena solución a esa incorporación do coñecemento práctico á universidade. Desgraciadamente, pois, inseguridade, mal pagados e pouco motivados. Pero é un mal menor en ese sentido, e que aportan ese coñecemento da experiencia práctica. E despois hai outra faceta que sempre se reivindicou, porque os profesores que en algún caso pois teñen coñecementos de novas metodoloxías que son punteiras, que aínda non, que sempre tardan un pouco en incorporarse á empresa, porque non son os que fan ese efecto tractor, e a través de acordos de cooperación poden traballar na empresa e ir incorporando innovacións a esas empresas. E de volta, porque os profesores non poden traballar nunha empresa unhas horas determinadas, porque teñen coñecemento, teñen un coñecemento teórico, e moita xente, a maior parte da xente é xente moi innovadora. Sí, hai un pouco de incongruencia aí, non? Sí, total. Pois está bastante ben resumido, pero outra das dúbidas que teña é, eu cada vez que entro nunha facultade, nunha escola de formación de FP ou de ciclos ou do que sea, dá a impresión de que hai demasiada xente. E como entro e abrúmome porque digo, joder, se aquí realmente somos 4 e o noso tamaño, pois no mellor dos casos é de 1 a 5 persoas, xurde esa pregunta de onde se vai meter toda esta xente, non? Falaba antes cunha ex mestra do meu centro, que é a ex de Coruña, e decíame, alégrame ver a alguén que despois de, pois neste caso 15 anos de que estudiei, sigue no audiovisual. Pero eso, vamos a ver, é o mismo problema de antes. Se te das unha formación, por un lado, que non é práctica, resolve os problemas das empresas, hai dificultades para crear empresas e para dotar de personal e que as empresas crezcan, sean capaces de contratar a máis personas. Se ti, unha vez que faz uns estudios universitarios ou de FP que están casi mellor enfocados ou mellor enfocados para a práctica empresarial, resulta que tens que estar 3 anos formando a xente, pois resulta que eso non motiva a contratación. Sempre retrae a contratación. E aparte está xa a problemática dos impostos e da burocracia de xestionar ou crear unha empresa. Eu creo que a sociedade non pode renunciar a formar a todo aquel que quere ter un traballo do que lle guste. O que hai que facer é ter estruturas para acoller eso e dinamizar as empresas, primar as empresas para que contraten. Pois tamén está ben resumido, pero bueno, eu creo que o resumo de todo é pois o que empezamos, non? Que haxa un poquinho máis de conexión na realidade das empresas e do alumnado, non? Temos agora a banda sonora aquí. Eu que tengo Culturgal, pasan tantas cousas. Eu tamén toco. Pois mira, aproveitamos aquí esta transición natural. Despois tamén decirte que moitas veces se te conocerás que unha xente estudia uns estudios porque lle gustan, pero depois a vida dá moitas voltas. Eu, por exemplo, estudiei economía pura e despois empecé, porque en paralelo fui un dos primeiros estudiantes de informática en este país, fui o primeiro profesor de informática de xestión en FP de España, porque a vida te levou por unhos recorridos que non pensabas, e despois acabei non dando clases de economía, facendo clases ou facendo investigación en economía e empresa, e acabei dando clases de
de empresa, non de economía. Vas por onde Entonces, te leva, non? que a vida, o importante é ter unha base que te permita, pois, bueno, pois ir cambiando, porque a sociedade tamén cambia. Pedro, como xa imos ir pechando, isto vai de charlando de audiovisual. Que audiovisual consume Pedro? Eu, Así A en ver, todo, podesme a decir ver, pelis, podesme decir series. a mí me gusta moito as películas, pero non entendo moito. Son me gusta velas, vale? Espectador, puro Pero non son crítico nin de analizas cine, demais. e despois me gusta moito os vídeos en xeral que representan algo, que teñen algo de contido por relacionado con cualquier actividade da vida real. Iso me gusta porque te dá moito coñecemento de cousas que nunca viches, nin terás a posibilidade de ver, non? Pois os documentais de todo tipo e incluso os cortos, me gustan moito os cortos. Entón para ter de Tamén me fondo, gustan os contos, Ajá. entón me gustan os cortos. para ter de fondo, entón pos máis música ou Bueno, como son un músico aficionado que toco, escoito moita música. bueno, tamén está ben. E teño uns bons equipos de música, pois escoitar. Eso está ben, eso está ben. Ter bons Escoito equipos de todo son. tipo de música. Bueno, pois como música de momento tampouco somos especialistas, De momento ahora o que estamos en o podcast, este foi Moi ben, un pois podcast. Que tal a túa experiencia no podcast hoxe? Moi ben, a próxima vez te vou a entrevistar eu a ti. Ah, bueno, pois mira, non estaría mal facer a versión Así contraria. que moitas gracias por esta magnífica entrevista. Bueno, Gracias. pois Pedro, gracias a ti, gracias por contar con nos unha vez máis. Seguimos por aquí, polo Cultural con Pontap. Moi ben, gracias. Gracias.